Boa tarde, professor José Carlos, bem-vindo a mais uma das conversas filosóficas, ou seja, conversas de filosofia. Hoje o tema é o medo da morte. E eu começava por lhe perguntar o seguinte: a morte é a única coisa que nós temos a certeza que vamos viver? Parece contraditório, mas não é? É a única coisa que temos a certeza que vamos viver durante a vida. E, no entanto, tememo-la tanto e desconhecemos-la tanto. Porquê? Boa tarde, Fátima. Antes de responder a pregunta, quería simplemente dizer que hoxe é o solsticio de verão cá e que precisamente representa no hemisferio norte o día da vida, o triunfo da vida, da luz, o máximo tempo, e que no hemisferio sul están a vivir, digamos, o día de máis noite, de máis oscuridade, asociado precisamente á morte. E que é unha dualidade curiosa, ¿no? Donde é vida no hemisferio é máis silencio, noite, morte, entre aspas, no outro. Entón, pues, non deixa de ser curioso que teñamos feito agravasado neste día que é muito apropiado. Entón, a pregunta é por que a tememos, ¿no? Cando unha certeza tan grande, ¿no? Exato. Ben, o ser humano, a diferencia do animal, que age por instinto, construye a súa vida con a súa mente. O sea que as nosas vivenzas ten que ver con aquilo que a nosa mente experimenta. E dicer mente, moitas veces dicer vida interior tamén. O ser humano concebe o tempo, ¿no? A través da súa imaginación e o poder da súa mente que crea a súa imaginación e crea sucesado dos eventos e aínda o sentido do eu e o sentido de permanencia. Entón, claro, un animal quizás senta a aproximación da morte, e moitas veces algúns animais selvagens, cando ya senten a morte ou se afastan da propia manada, mas o ser humano tamén seguro que sente a morte cando ya está moito próxima, mas además desa sensación, o ser humano se anticipa con a súa imaginación e recrea ese momento, e claro, pues está preparado ou non está preparado, e va a deixar de existir, va a deixar de ser, e se nos ficamos agarrados a creencias religiosas, que me espera depois, ¿no? Un castigo alongado que me purifique de miles de anos, que total, además o tempo se alonga, con lo cual sería como millóns de anos, ou moito tempo, ou a desapareixado total, ou un seu e que seu, e total, que tamén a xente non acredita firmemente tamén, ya, no tempo que vivemos de escepticismo, eso fica un pouco fora de lado. A xente o que faz é fugir da morte. O sea, elabora unha sociedade en que fuge da morte, o cual é un grave erro. Talvez porque desconhecemos tanto. Porque a desconhecemos. Claro, é que a morte a desconhecemos. Como dicía Epícteto, é bon, o filósofo Epícteto estoico, é bon exercitar a mente, a intimidade, a idea de que todo pasa, de que todo é fugaz, de que todo é instrumental. E ele dicía, cuando se nos rompe algo, non sei, un prato, por exemplo, na casa, o peor, algo que nos é máis querido, pues facer un exercicio de imaginación para dizer, as cousas se rompen e no entanto debe ficar algo ou non, mas todo se rompe e exercitar a mente a esa transitoriedade que cando se exercita moito chega a desenvolver unha convicción interior de que há algo que permanece, ainda que non posa ser unha convicción como interior que nace da filosofía e que Platón explica moito ben como va nascendo pouco a pouco esa convicción interior. Mas é unha certeza interior que é intransmisible, mas ainda esa certeza interior pode ficar avalada por ventos tempestuosos. Mas Platón dicía, a única forma de enfrentar a morte é a coragem do guerreiro nos momentos especiais, mas en geral é a través dun forte desenvolvimento da vida interior. Porque a vida interior se chega a perceber intuitivamente que está máis alén da propia morte, esa vida interior. E ele dicía, a filosofía é o equivalente da morte, o sea, o que a morte faz, que fica a alma nua, faz a filosofía, a alma fica nua tamén, e en certo modo, se a alma fica realmente nua, da súa relaxada, a súa dependenza con o corpo e con as sensações e con as emoções máis baixas, etc., etc., e a persoa vive nese estado non existe a morte.
no sentido que está máis alén da vida e da morte. O sea, é unha vida, mas non unha vida superficial, unha vida que non se interrumpe, unha vida que é como un río que corre sempre. E eso se pode converter, dice él, nunha experiencia intuitiva. De todos modos, él dedica un libro entero a explicar, a argumentar, e a cena está pues, cuando Sócrates ia a tomar a cicuta e conversa con os seus discípulos no Fédon, y un tratado magistral sobre cómo filosóficamente podemos enfrentar a idea da morte y evidentemente no esperando a último momento. Su ideal sería traballar as ideas que él explica que son excelentes, verdaderamente excelentes, traballar pues desde que podamos. Durante a vida. De qualquer maneira, houve culturas que mais ancestrais que se dedicaram muito a tentar perceber o que é morte e o que é para além da morte. Nós, atualmente, nesta época, tentamos mais prolongar a vida do que conhecer a morte. ¿Qué nos dice? No nos leva. ¿Nos sirve o no nos sirve? Bueno, claro, é que as culturas antigas, a diferencia de nós, a partir de Descartes, fundamentalmente, a filosofía cartesiana creou un abismo entre materia e espíritu, entre a sustancia extensa e a sustancia pensante. E a partir de aí, ese desenvolvimento non teve bons frutos para certas actividades e non tan bons para outras. E a verdade é que nos desvinculou moito da natureza. O sea, é máis fácil que enfrente mellor a morte unha persoa que viviu moito en contacto con a natureza, non sei, un labrador, por exemplo, ou alguén que traballa a terra, ou alguén que observa os ciclos da natureza e observa a morte e a vida continua, ¿no? E como non pode haber vida sin a morte ao mesmo tempo. É máis fácil que, sin chegar a ser un filósofo, mas que non seja tan xocante enfrentarse a esa idea, o típico, ¿no? Você ten 3 meses de vida, 6 meses de vida. Eso é terrible. O sea, non estamos preparados generalmente. A nosa sociedade, a nosa educación, as conversas que temos, a forma de decir non nos prepara para iso. Tan terrible que unha porcentaxe moito alto da gente que anuncian ya que ten tanto tempo de vida ou ten que ir a cuidados paliativos, esa propia palabra ya causa pavor, só a palabra, fica enloquece. Vean que para que unha persoa sensata o normal enloqueza é necesario un terror, é necesario unha presión psicológica brutal. Pues unha porcentaxe moito alto, me refiero a máis do 50% de gente fica ausente o enloquece directamente. Enloquece de dor mental. Eso nos dice en qué medida estamos completamente desamparados porque no nos preparamos para ela. Y en la antigüedad se preparaba para ela. Estaban las iniciaciones de la adolescencia, donde te enfrentabas a muerte, que muchas veces era una muerte simulada, una muerte simbólica, mas la gente, os jóvenes pensaban que iban a enfrentarse a muerte. O entraban en una especie como de competiciones de guerra, donde verdaderamente quizá morreron de cada 100, mas eso ya hacía que se enfrentasen a idea y que podían morrer. Ate culturas donde existía una formación moito superior respecto a vivenzas do mundo sutil, porque claro, tememos a morte porque non temos vivenzas internas ou vivenzas espirituais. A persoa que ten vivenzas espirituais, ainda que sean pequenas centellas, esos son como estrelas na noite. Sí, que é noite, é oscuro, que non sabemos que a máis salen desa porta. Mas son como pequenas estreliñas. Cada vivencia espiritual é como un fío de luz que entra nas trevas da tua alma e te anuncia unha certeza interna de que a vida continúa. Entón, claro, non temos vivenzas desas. A nosa educación non nos dá vivenzas desas. Entón, fugimos. E depois a vida sempre na sensación, no desenfreio casi, na fuga, fugimos da morte, fugimos de todo aquilo que nos leva ao profundo das coisas. Claro, a morte nos arrasta. Não só fugimos, como até nos surpreendemos. Cada vez que nos deparamos com a morte, ficamos surpresos, como se fosse qualquer coisa que acontece assim, inesperadamente. Como é que nós nos podemos preparar para a morte durante a vida? Pues a preparação considero que ten que ver con a profundidade da vida. O sea, cuanto máis profunda sea a nosa vida, máis fácil é que nos preparemos para a morte. Non é gradual, non é un curso de fin de semana, evidentemente, ni de un mes ni de un ano.
mas na medida que a nosa propia alma va despertando e a vida profunda leva necesariamente un despertar da alma, va encontrando natural o que sucede. O sea, no digo que entenda a morte, ni que entenda, ni que teña unha certeza de que a vida continúa, mas sí entra dentro do natural. E o natural acalma a alma. O sea, o reencontro con a armonía da natureza acalma a alma. E se a eso sumamos certas certezas internas o certa educación que permite quizás ayudar, pues é muito mellor, claro. Acha que conseguimos entender a morte sem entender a vida? Ou, ao contrário, ao entendermos a morte, poderemos entender melhor a vida? Pues dícese que aquel que teme a morte que na realidad teme a vida, ¿no? O sea, teme a vida no su verdadero sentido profundo, no sentido só de sensacións básicas. E entender a morte permite entender a vida, claro. Porque a morte é simplemente mudanza, é transformación. No sabemos como continuará a nosa alma, que imaginamos que continuará, neso a concordancia en todos os sistemas de religións de todos os tempos, e as religións foron establecidas ou continuadas por xente que era capaz de moverse no mundo do invisível e de ter percepções no mundo do invisível, que é onde, en certo modo, a alma ficará, quizás. Entao, é fácil pensar que a morte, o estudo da morte ou a presencia da morte, que deberíamos ter, creo que, reflectir cada certo tempo nela, pues nos va a dar un coñecimento máis profundo da vida. Porque a propia vida é mudanza, e a mudanza ya significa morte. O sea, non a mudanza, e depois há moitas mortes, que tiramos o fato dunha forma de ser e vamos pouco a pouco tendo outro fato de outra forma de ser, é unha especie de morte. Se conseguimos identificar aquilo que permanece a través de todas as mudanzas, quizás nunha grande mudanza, pues a morte non seja tan terrible. Eu no outro dia vi num livro que uma médica escreveu exatamente sobre este tema, porque ela dedicou-se, está focada em ajudar as pessoas a morrer. E ela diz: a morte é um excelente motivo para buscar um novo olhar sobre a vida. E, portanto, isso é a experiência que lhe dá, porque ela lida com pessoas terminais, e é a percepção com que ficou que, portanto, muda-nos. Conseguir enfrentar a morte e as várias mortes, portanto, muda a perspectiva que temos sobre a vida. Claro, por eso en todas as antigas civilizações a morte non estaba tan afastada. Sí, quizás na civilización persa ou zoroastriana, cuando a persoa ya estaba a morrer, era desvinculada completamente dos vivos. Porque é como si entrasen no escenario poderes de destruição que non querían ter presentes, mas até ese momento os vivos estaban con os mortos. Non sei que fullimos de estar perto daqueles que van a morrer. Temos pavor, a nosa sociedade era un pavor, e non sabemos como solventar ese pavor, e non sabemos como consolar a xente que se aproxima da morte. E eso significa que estamos moito afastados dun recto viver. O sea, o natural, eso non é natural. Se a morte é certa, deberíamos facer que entrase na ecuación, como unha ecuación matemática. Exacto. Non podemos deixar de lado esa incógnita. Exato. A primeira pergunta tinha exatamente a ver sobre isso. Nós temos a certeza que vamos viver isso, mas não nos preparamos. Fugimos e ignoramos e admiramos quando acontece, não é? Bueno, ahora una fantasciencia y nos quieren hipnotizar con estupideces de que sí, es cierto, la naturaleza ten formas donde puede prolongar la vida mucho, ¿no? Mas nos quieren convencer esa fantasciencia que si vamos a inserir a nuestra conciencia, memoria en internet y que no exista un hacker que hackee, claro, donde vamos a, no sé, se van a hacer alteraciones en la fisiología humana que van a permitir que la persona viva eternamente. Isso é assustador. Mas eso sería asustador. É assustador. Porque la verdad es que cada vez que vivimos más, tenemos más preconceptos, tenemos más miedos, tenemos más problemas, o sea, somos menos empáticos, o sea, o normal, igual que se encerra o cráneo que se va encerrando, es que cada vez tenemos la mente menos abierta. ¿Y cómo vamos a enfrentar o sea, si eso se prolonga
20, 30, 50, 100, 200 anos e cada vez máis con a mente máis estreita e avisado, non sei, vivendo das memorias nada máis. Eso a morte é necesaria. E é necesario ainda o esquecimento. Se existe a reencarnación, é necesario o esquecimento. É necesario asumir as probas de sempre, mas con unha nova perspectiva, con unha nova visao, con unha frescura. Non é bon saber o momento da morte. Imagina que tivésemos un astrólogo que nos dixese aquí temos o punto de morte. Dícese que nas escolas antigas había certos discípulos que eran capaces de determinar o punto de morte exacto. Inclusivamente Fernando Pessoa. Mas non era o punto exacto, ele dedicou moito tempo e sabía moito. E de facto ele ficou moito perto, só que en certo modo ele se asesinou con a bebida antes de que chegase naturalmente o su momento. Mas non é esotérico do punto de morte. O punto de morte é un punto exacto. E que parece ser que eso se transmitía nas escolas iniciáticas segundo se ensina. Mas tamén se ensinaba nunca un discípulo se va a facer a sí mesmo iso. Claro. Porque se perde, se alguén nos dixese agora você va a morrer o día 23 de julio de 2038 e a vida fica moito condicionada. Claro. E hai historias curiosas sobre eso. Hai historias curiosas. Estoy a lembrarme agora de ese libro de Ossendowski, tan bon, de un general que servía, estaba para liberar non sei que cidade de Mongolia, estamos a falar de principio do século XX, en pleno auge do comunismo, e este príncipe, que era un nobre, Ossendowski, fugió finalmente para Mongolia, se encontró con esta personaje en un Gern, y él era un grande guerrero, mas cada vez que ia ao templo a preguntar por un sistema como de sortes que se facía cando era o momento da súa morte, sempre dicía o mesmo día. Sempre. Él sabía exactamente cuando iba a morrer. Ben, es un grande guerrero, pode viver con eso. Más hay que ser un grande guerrero para aceptar eso de forma natural. Claro. Bueno, tamén saber que non vas a viver sempre te ayuda a viver asumiendo ciertos riscos. Quer dizer, porque si queres sempre todo sobre seguro, o sea, eso tamén dá certa juventude, ¿no? De querer viver a vida na súa profundidade. De facto, filosóficamente, si pensar sobre a morte ayuda a aceptar mellor, con máis responsabilidade, os desafíos da vida. Sí. Eso é porque te dá a medida das coisas. Nos medimos a vida como si fósemos a vivir sempre. Mas si midísemos sabendo que podemos morrer amañá, esa medida é moito máis serena, é moito máis sensata, é moito máis armónica, é máis estável. É unha verdadeira medida. Há cousas que non ten sentido preocuparse por elas e non nos preocupamos demasiado. Evidentemente, diante da morte, esas preocupacións son banais. Vamos, de facto, o 98% das nosas preocupacións diante da morte son totalmente banais. Entón, a meditación, memento mori, lembrate da morte, ayuda a pôr a verdadeira medida das coisas. Exato. O pensar nisso dá-nos a tal outra perspectiva sobre as coisas. Qual é a medida? Que é o importante? O que é verdadeiramente importante? O sea, a gente que traballa como un esclavo por ambição para conseguir subir un degrau máis na empresa e lutando, non sei, con as garras aí desesperadamente, pisando cabezas para poder estar un degrau superior. Si esa persoa dices, mas vas a morrer en un ano, a persoa diría, que sentido ten todo isto? Porque estou a facer todo isto? Ou simplemente diante da morte como idea, que sentido ten todo isto? Isto non me enche realmente. O sea, esta ambición me está a devorar a alma, mas non me dá verdadeira plenitud, non me dá satisfazado, non sento, non sei, a felicidade interior con isto. O sea, si tuviésemos presentes a morte a maneira filosófica, escolleríamos aquilo que temos a certeza de que é un camiño de felicidade interior, porque está en concordancia con a nosa consciencia. O sea, a presencia da morte significa ir en concordancia con aquilo que pensamos que é certo. O sea, nos obriga, ¿no? A presencia da morte nos obriga a ir en dirección ao que sentimos que é certo. Y claro, pues se desaparece a morte y así pues toda una especie como de orgía perpetua, de festa, de continua, de como si o mundo terminase mañá, mas precisamente por non pensar na morte. Exato. É un viver como si a mañá fose a terminar o mundo. Sí.
Parménides dizia que tudo é composto de espírito, matéria e forma. E que nenhum destes elementos morre. Aliás, Lavoisier corroborou esta não morte da matéria, não é? Pensando nisto, poderemos encarar a morte como se fosse um rearranjar destes elementos, ou seja, nenhum deles morre, a forma não morre, a matéria não morre, transforma-se, o espírito não morre, portanto, seria uma recombinação destes elementos? Ou levaria? Seria uma transição que leva a uma recombinação desses elementos? A morte es siempre una separación. O sea, aquello que no puede ser separado no morre. Un átomo, si fuese átomo verdaderamente, no átomo de nuestra ciencia, no puede morrer, porque siempre lo mismo. Entonces, aquello que es permanente o extremadamente duradero, una forma, a forma de un maponte, o sea, nos podemos encontrar que el Imperio Romano murió, que imaginemos ainda que tuviesen desaparecido todos as pontes romanas, mas agora existe una ilustración de ellos, y a persona dice, aquí está el secreto, o sea, a forma está, a través de esa ilustración ya está a forma de cómo recrear una nueva ponte romana. Entonces, efectivamente, las formas son duradoras, muy duradoras, y quizás, dice el Eterno, mucho más, extremadamente duradoras. Y a materia se transforma en una cosa, en otras. Todas esas sustancias químicas de que estamos feitos, pues irán a compor, o qué sé, o sea, llegarán, no sé, a ser o bico de una cigoña, o no sé, o estarán o un pedazo de cuarzo en medio de la tierra, o Dios sabe qué, o entrarán en los ciclos de otros animales o de otros seres vivos. Y el espíritu, claro, o espíritu puede ser concebido o espíritu sin relacionado con a su alma que encarna y con aquello que encarna, mas digamos que verdaderamente nos preocupamos do ego. O sea, la conciencia mental humana se preocupa por la permanencia de aquello que reconoce como ser eu. ¿No? Do corpo. Nós identificamos si muito corpo, com o corpo. Si o corpo é un error gravísimo, porque o corpo va a morrer. Y a forma quizá de que estamos, pues será abandonada a forma, ainda quizás nos planos subtis. Mas o medo surge da continuidade do eu, o sea, da continuidade da consciencia. Claro, então, e que é a consciencia? A consciencia é espírito, é forma, é materia, ou está feita da mistura de elas. Ben, que a consciencia va máis alén da morte a tantísimas probas, de tantísimas formas que quien quiere investigar, só con esa investigación perdería moito o medo a morte. Porque a consciencia permanece máis alén da morte. A consciencia non é un fruto do cerebro. O sea, en operaciones quirúrgicas muchas veces o a alma, si queremos llamar así, o duplo, o a forma espectral o astral de la persona que está a ser operada, está a narrar todo o que está a suceder y por veces está a narrar o que está a escribir una secretaria en una mesa y después, cuando retorna ao corpo, dice. O sea, que a conciencia está máis alén do corpo. E se a conciencia está máis alén do corpo e rentísimas vivencias de encontro de persoas que morreron con vivos, non quizás tantas como se diz, mas há moitas, e tantísimas probas que demostran de forma directa ainda a reencarnación ou a continuidade da alma depois da morte. Con todas estas probas, a persoa facendo un pouco de filosofía e usando bon senso e raciocinando ben, creo que pode chegar á conclusión de que a conciencia permanece máis alén da morte e que non va a ser desfeita despois como un soplo 3 ou 4 meses despois. O sea, mas, claro, eso a nivel de lógica ou de lógica filosófica, no materialista, mas o máis importante de todo creo que son certezas intuitivas. O sea, certezas internas como pequenas rayos de luz, faiscas, vivenzas que se enraizan no máis profundo da alma e que dan a certeza interior da continuidade da vida con mayúsculas. Y sin llegar a saber cómo, ni por qué, ni cuándo, eso calma a mente. Cuando Sócrates está en los últimos momentos, él que era un grande sabio y que tenía desenvolvido durante más de 40 años certezas de esa naturaleza, un río de certezas, él no ten o máis mínimo temor a morte independentemente do pensamento religioso da época. Foi o agente, foi o próprio agente. Tú me dices, mas por que teño que temer a morte? Sí. Si en mí mesmo eu sei que se atravesa a porta da morte e ya está. O como dice San Pablo, ¿no? Onde está a morte o tu ferrón? O sea, cuando dice que a alma
pues se identifica, digamos, con a luz superior até tal punto que a morte desaparece. O sea, si a morte una mudança, até esa mudança desaparece. Igual que nós chamamos una mudança importante que una persoa muda de fato. Si mudamos de fato, no é unha mudança importante, simplemente a persoa muda de ropa. Claro, cuando no lleguemos a esa cantidad y cualidad de vivencias internas que a morte sella como simplemente mudar un fato, pues, y a gente saiba eso, porque ¿sabes? Me puedo retirar esto, no hay ningún problema. Evidentemente a morte perderá su ferrón. Más claro, eso es una cuestión de acumulación y de vivencias y de una educación y de armonía con la naturaleza y de estar en paz interior. Porque si no hay paz interior, es necesario que exista miedo a muerte. Es así. No sabemos por qué, más debe ser porque hay una certeza intuitiva de que hay cualquier cosa que no está bien, que no está desbalanceado, ¿no? Como la balanza de... Ese desbalanceo provoca agitación, provoca preocupación. Sí, ¿no? É o medo de desaparecer. No, y o medo de enfrentarte con la verdad das consecuencias de aquello que fizeste. O medo quizás de saber que quizás teníamos un destino y ya no vamos a cumplir ese destino. Mas isso aí já implica acreditar que há algo para lá da morte, não é? Mas é que, por eso digo, cuando existe ese angustiador, preocupación, es que hay una intuición de que hay que dar contas de alguna manera. O sea, tú puedes fugir de eso, más tú tienes... dentro de nos vive una alma filosófica, en todas las personas, en todas, y sabe que hay una ley de causa y efecto, y sabe que todo lo que existe tiene consecuencias. Entonces la gente, cuando pregunta... otro día leí un relatorio de una enfermera que escribió ainda un libro, de que estaba a entrevistar mucha gente en un periodo muy próximo a muerte, y a gente que estaba con arrasado, en fin, que no tenía ficado maluca de dor interior, de dor mental, que era capaz de resistir o impacto y falar serenamente sobre lo que iban a encontrar, no lamentaban a morte, lamentaban no ter dedicado máis tempo a expresar o amor pelas persoas, a cuidar as persoas, por ter vivido de forma no de acordo a súa propia conciencia. O sea, as coisas, os pequenos detalles que son o verdadeiro sentido da vida os preocupaban moito máis que moitas outras coisas, e moito máis até que a presencia da morte. Sí. O sea, era ter perdido a oportunidade. O sea, o problema da morte é ter perdido a oportunidade. Eso que debe provocar unha crisis interior gravísima. Entón, claro, antes de que chegue a morte, temos que dizer, teño que aproveitar a oportunidade. O sea, cando vea que unha porta se abre de verdad, teño que abrir esa porta e seguir o camiño. Non deixarme levar pela inercia. E há muita gente que encontra Deus nesse momento, não é? Claro, quando percebe que esse momento está aproximado. Há gente que encontra eso e há gente que encontra fanatismo. Porque há gente que recibe un rayo de luz ou unha experiencia tan forte que fica un pouco desnorteada. Mas ben, há de todo, ¿no? Na viña do Señor ten que haber de todo. Mellor eso do que a superficialidade, a banalidade, o materialismo, o sinsenso das coisas e acumular aquilo que sabemos que non va a atravesar as portas da morte. Pensa que as religiões podem ter papel. Claro que ten. As religións sempre, desde sempre, foron as grandes auxiliadoras para a persoa facer o percurso da morte. Só que cando a alma ya é máis filosófica e non simplemente se conforma con un sistema de creenças, quere experimentar, quere reflectir, quere en base aos factos, en base a súas propias experiencias, en base quizás a doctrinas arcaicas máis genéricas, que dice que muchas veces a almas que se satisfacen con lo religioso, más a almas que quieren ver desde otro ángulo, ¿no? Como decía Hegel, ¿no? Hegel falaba que a alma dos povos se entra no eterno a través da arte, a través y después ultrapasa a arte y a través da religión, y después ultrapasa a religión, por veces, no sempre, e a través da filosofía. E a filosofía, como traballa ya con estructuras mentais que non dependen tanto de elementos externos, pues a través desas estructuras mentais, como dicía él, entra en contacto con a idea, ¿no? E esa idea é a mente divina. Mas nós, hoje em dia, lidamos muito com a morte. Quer dizer, não lidamos bem, não a conhecemos bem, mas há uma espécie de massificação da morte. Nós vemos todos os dias na televisão, nas notícias, centenas de mortes. Sabemos que há catástrofes que acontecem, acidentes que acontecem, guerras. Não sei se isso ajuda ou é... Pois, não, é que isso... Isso insensibiliza também. Era aí que eu ia chegar.
isso cria uma certa... Crosta. Uma certa anestesia, não é? En vez de convertir a morte das persoas que nos rodean y a reflexar sobre eso, y en vez de convertir en un impacto creativo, que nos lancen tantas muertes, tantas, y cuando muchas veces no podemos hacer nada, o como decía o profesor Libraga, dice, que nós non temos imaginação para entender o sufrimento de todo iso. E o problema é que non tendo esa imaginação para realmente pornos no lugar dos que poden estar a pasar situacións terribles. Imagina agora o batiscafo submarino que está agora junto ao Titanic. Imagine o drama. O drama horrível. O drama horrível. Mas ainda esta semana houve um barco com centenas de pessoas, de refugiados, que se afundou, houve centenas de mortos. E eu acho que as pessoas ficam são mais sensíveis a esta história do submarino. Sí, a verdad que o psicológico, os escenarios conmoven moito a alma, e son escenarios que conmoven, mas a verdad es que perdemos moita sensibilidad, e eso casi nos faz como una crosta ou una especie como de fuga, ¿no? Que non nos toque tanto, e nos faz fugir, en vez de asumir eso como un elemento da vida, nos faz moitas veces fugir de... Sim. Professor, estamos prestes a acabar a nossa conversa. Mais algum pensamento que gostasse de partilhar connosco sobre... Mors, amor, esa combinación que se decía o poeta Antero de Quental, tiene un poema muy bello, donde aparece un cabalero, un caballo preto con un cabalero, o un cabalero preto con un caballo, no me lembro ahora, mas va explicando todo que él representa como a morte, ¿no? Él es el símbolo da morte que llega. Y cuando dices, mas ¿cuál es tu verdadero nomen? Y dices, a morte como todos me llaman, mas o mi verdadero nomen é o amor. Pues en cierto modo, a morte é un abrir as portas aprisado onde sempre estivemos, e que a alma posa expresar a súa verdadeira natureza, ¿no? Independentemente das trabas e das dificultades e da asfixia, ¿no? En que vivió. Entao, o amor pode ser visto tamén como a destruzar o corpo para liberar a alma, o sea, a destruzar aprisado, eso é o amor, a destruzar aprisado para que a alma se expanda e vea e sinta realmente. Entao é moi interesante ese poema, esa dualidade que además en latín é mors, amor, son moito semellantes. Ese cabalero que é a morte na realidade era a grande presencia do amor. Si tivésemos unha educación filosófica que nos permitise iso, o sea, ver na morte as portas do amor, que difícil é. Mas chegaremos a iso. Creo que é o natural. Os grandes poetas se deron conta e os filósofos se deron conta que há un vínculo moito directo entre a morte e o amor. Muito obrigada. Obrigado. Boa tarde. Boa tarde, então.